Don Delfín Alonso, moi bos días. Vicepresidente da Federación Galega de Fútbol, don Fernando Iglesias. Alcalde deste Concello de Gondomar, don Paco Ferreira. Presidente do Gondomar Club de Fútbol, Moisés Iglesias. Responsable de eSports, Juanjo Santos e Mac Aguiar, que tamén nos acompañan. Director deportivo do Gondomar, Manu Cerón. Presidentes de clubes deportivos de fútbol, xogadores e adestradores, directivos, responsables do Gondomar, autoridades en xeral, bos días a todos e benvidos a este gran acto hoxe luns, 11 de febreiro, pois é unha data moi especial. O Gondomar Club de Fútbol dende hoxe cambia a súa imaxe corporativa. Incorpora unha nova sección deportiva que hoxe mismo imos presentar aquí. En primeiro lugar, ten a palabra don Moisés Iglesias, que é o presidente do Gondomar Club de Fútbol, e recibímolo cun forte aplauso. Hola, buenos días a todos. Darvos as gracias a todos, autoridades, clubs, directivos, xogadores que están aquí acompañándonos o día de hoxe. Para nós, moi importante. Queremos cambiar a imagen ao club. Estamos aquí para traballar, para facer un club novo. E eso, estamos aquí, queremos axuda de todos vos, todos necesarios para eso, socios, necesitamos axuda de todos. Esperemos que seamos un club por outros 100 anos máis xuntos, estamos aquí para apoialos e que veña xente detrás que continúe para poder estar outros 100 anos máis no Gondomar. Darvos as gracias a todos, en general, por estar aquí o día de hoxe. Hai xente que agora vos vai presentar un novo escudo, que son profesionales nese tema, e nada máis, darvos as gracias a todos. Pois moitísimas gracias, presidente, e que haxa moitísima sorte. Para non alongar este acto así tan familiar entre moitos equipos que hoxe nos acompañan, imos xa coa presentación da imaxe corporativa e da nova sección deportiva da man dun gondomareño que vais a levantar, vamos a darlle un forte aplauso ao noso amigo Mac Aguiar. Muchas gracias, buenos días a todos, gracias por venir. Bueno, yo soy el responsable de la imagen corporativa nueva que vamos a ver hoy. Y lo primero, contar que el Gondomar, como ya sabéis, es un club con más de 100 años de historia. Y para la renovación de la imagen corporativa me basé en el libro biográfico que cuenta un poco la historia del club, que es Gondomar 1914-2014, donde nos narran por qué hay un escudo, por qué se decidió unas cosas u otras. Como podéis ver, hay muchas variantes del escudo actual. No se sabe tampoco muy bien cuál es el oficial, cuál no es el oficial. Se usan todos a la par en cualquier espacio. Y luego otro problema grande que teníamos es que este escudo que vemos aquí, lo narra también aquí en este libro, pertenece a un proyecto fallido en el 1944, cuando se iba a crear el club de fútbol Valle Miñor. Ese proyecto fue rechazado y, como se menciona también en este libro, no se sabe el porqué de que el club decidiese mantenerlo como escudo. Porque si os veis, sale el puente de la Ramallosa, que pertenece a Nigrán, la barca pertenece a Bayona, y luego la mitra abacial, que pertenece a San Benito. Entonces ahí es un proyecto que no se puede adueñar de ese escudo, aunque se lleva usando desde toda esta temporada. Por otro lado, para la nueva imagen corporativa queríamos abandonar toda imagen religiosa, que es lo que más representa al pueblo. Luego también analizamos los colores corporativos. El azul marino es el más representativo, las equipaciones actuales siempre llevan azul y blanco. Luego, revisando, como ya os dije en este libro, se menciona que el escudo al principio era rojo y las equipaciones eran rojas, por eso vamos a recuperar ese color. Y para no avanzar más, os presentamos el nuevo escudo. Como podéis ver, es un diseño muy moderno, muy fresco, muy arriesgado. Es asimétrico, pero las partes están estructuradas para que sea compositivamente perfecto. El color principal, como ya os mencioné, es el azul marino, que es representativo del club y de todos estos años. Añadí el rojo para hacer referencia a todos estos años que el club lo perdió y, como fueron sus inicios, tendría que estar en la nueva imagen corporativa. Y luego aparece bien notorio en la fecha de creación del club, 1914, que va integrado en el propio escudo, para dar más énfasis a un club centenario que no todos los clubes que hay por la zona ni nacionales pueden presumir de eso. No todos tienen más de 100 años de historia. A mayores incorporé el nombre por arriba, le intenté dar una pequeña perspectiva para dar más efecto de escudo y así poder también tener una imagen gráfica más potente. Gracias a este nuevo diseño podemos aplicarlo de diferentes formas. Ya no hay el problema de que va a haber diferentes diseños que no tienen sentido unos con otros. Podéis ver las diferentes aplicaciones que se podrán utilizar con los colores corporativos, los oficiales. Y aquí un ejemplo de cómo quedarían con otros clubes que también reformaron su imagen gráfica, como el Juventus, el Atlético de Madrid, el Paris Saint-Germain, y luego cómo funcionaría con otros escudos de la zona. En cuanto veis, el diseño no llama la atención, pero a la vez no rompe ni es demasiado atrevido a la hora de que dices: "Hombre, esto no es un escudo, esto es otra cosa". Entonces, hasta aquí va por la parte del escudo. Ahora voy a dar paso a mi compañero Manu, director general del club, que nos va a hablar de los nuevos horizontes que va a afrontar este club. Bueno, gracias a todos por vir, o primeiro de todo, alcalde, concelleira, responsables da Federación Galega de Fútbol, Aurora tamén como presentadora, responsables da nova sección, xogadores, directivos, familiares, membros de outros clubes. O Gondomar Club de Fútbol desperta un pouco dun longo letargo, un letargo no que o clube pasou por unha etapa case de abandono, e con máis de 100 anos de historia, 105 concretamente, pois queremos modelar, modificar e crear, sobre todo. Os clubes hai que darlle sentido. Un club non ten sentido se non ten afición, se non ten actividade. Hoxe por hoxe sabemos todos que no fútbol modesto pois hai que innovar moito para poder subsistir, e neste senso, pois, unha das seccións importantes era estar no mundo dos eSports, que pois, é, hoxe por hoxe, a maior modernidade que hai dentro do deporte, non? Outro horizonte que vamos a superar ano que ven é a creación de categorías de fútbol base, unha débeda pendente e histórica que tiña o club con este pobo e con todo o Val Miñor, porque este club xa foi referencia no que a fútbol base se refere, e aquí hai directivos de outros clubes que mesmo xogaron na fútbol base do Gondomar Clube de Fútbol. Primeiramente, antes de dar pasos a... Bueno, últimamente, perdón, antes de dar paso outra vez a Mac para que fale da nova sección deportiva, eu quería pedir un aplauso especial. Sei que isto rompe un pouco todos os protocolos e pido disculpas por eso de antemano. Pero hai unha persona aquí particularmente que merece un aplauso forte, non polo sufrimento que pasa día a día no club ou en cada partido, porque a situación deportiva pois está nos a costar bastante. Chegamos a unha situación complicada, pero sempre hai que mirar cara ao futuro. De aí o de novos horizontes. E é o presidente Moisés Iglesias, porque cando ninguén daba un duro por este club, cando todas as novas deste club eran que iba a desaparecer, como digo eu con cariño, un gilipollas de Tebra veu a levantar a man, porque ninguén de Gondomar tivo o que tiña que ter para poder salvar o clube. Para opinar, sí, pero para salvalo non. Ele é o verdadeiro salvador do Gondomar Clube de Fútbol e pido unha forte aplauso para ele. As persoas estamos de paso, pero os clubes sempre permanecen, e o Gondomar casi non permanece. Eran 105 anos de historia que se iban a ir ao garete. Entonces, con eso dito todo, gracias, presidente, todos os demás estamos aquí altruistamente para axudarte. E isto é o que reflite o apoio do fútbol galego, o apoio das institucións e o apoio da tua xente. Así que, Mac, continúa, por favor, e mete. Bueno, como mi compañero Manu mencionó, el club va a tomar nuevos horizontes y uno de ellos son los eSports. Los eSports son juegos de alto rendimiento a nivel competitivo, tanto nacional como mundial. Con esto vamos a posicionar el club de fútbol Gondomar a un nivel muy superior a lo que se está acostumbrado, porque, como podréis ver, hay otros clubes que ya están tomando pie en este nuevo campo. El Valencia, el Manchester, el Schalke 04, la Roma, y generando un club. Tan pequeño que se meta a pelear contra estos clubes tan grandes que manejan ya otras cifras, pues le va a dar una repercusión aún mucho más grande al escudo, al club y al pueblo. Lo va a posicionar a nivel nacional bastante fuerte. Los eSports, como os mencioné, son juegos de alto rendimiento. Estos clubes están empezando, pero los clubes de verdad a batir son estos de la izquierda, que son solo equipos exclusivos de eSports. Abarcan tanto juegos como shooters de disparos, tácticos o MOBAs, que son de otro tipo de juego. Más complicado de explicar. Bueno, para entonces, para mantener la imagen gráfica y a la par de en este mundo que tampoco rompiese tanto los esquemas, como podéis ver, predominan los animal logos, que son así con figuras más representativas, característicamente están siempre enfadados, es una moda que predomina en este tipo de deportes. Y como no quería ser menos, yo quería hacer algo que representase a Gondomar. Teniendo de referencia este libro, se menciona al conde de Gondomar, que perteneció al club, ayudó mucho, hay un torneo exclusivo solo del conde del Gondomar, y quería representarlo y darle una importancia que se merece. Ya se habló con el conde, le gustó el logo para la parte de los eSports, está muy agradecido de pertenecer. Más exclusivamente seleccioné a Diego Sarmiento, que es como el representativo de todo el Gondomar y Valmiñor. Y también los colores predominan el azul y tienen una pequeña referencia al rojo. Y aquí va la presentación del escudo. Como podéis comprobar, tiene una mirada y un rostro diferente a lo que estamos acostumbrados a ver cuando representan a Diego Sarmiento. Esto está hecho a posta para no mantener ni romper la sintonía con el resto de logos. No vamos a ponerlo súper feliz ni tan serio neutral. Entonces se ha intentado mantener un poco la esencia de enfado, pero a la vez, como es un conde en el mundo de los videojuegos, se le ha querido dar una expresión más de soberbia, en plan de aquí estamos, aquí hemos venido y os vamos a aplastar a todos. Como podéis comprobar, funciona muy bien con el resto de clubs y de logos que se verán cuando aparecerán en las pantallas y todas esas cosas. Es muy probable que lleguen a jugar contra el Valencia, cosa que futbolísticamente va a ser más complicado ahora, en un futuro no se sabe, y luego contra los más grandes. Y bueno, esto es por todo, podéis buscar en las diferentes redes sociales y en la nueva página web corporativa del club. Muchas gracias a todos. Ahora voy a dar paso a Juanjo, responsable de los eSports, que tiene las palabras. Bueno, muchas gracias. Yo simplemente quería agradecer a Mac por el trabajo con la nueva imagen corporativa, por la estupenda presentación que hizo hoy aquí ante nosotros. También agradecer al club el confiar en mí y a todos vosotros por asistir a este primer evento. Bueno, pois xa coñecemos a nova imaxe corporativa do Gondomar Club de Fútbol e agora, tras esta presentación, ten a palabra don Delfín Alonso, que é delegado territorial da Federación Galega de Fútbol. Ten a palabra, gracias. Gracias. Buenos días a todos. En primer lugar, Moisés, presidente, muchas gracias por la invitación que nos has realizado a la delegación de fútbol de la Real Federación Gallega de Fútbol. Muchas gracias a todos. Llevo escasamente ni una semana en el nuevo cargo y es mi primer evento como nuevo delegado de la Federación Gallega de Fútbol en Vigo. Simplemente reiterar nuestro apoyo y nuestro compromiso desde la delegación de Vigo para todo y cualquier necesidad que tengas como presidente del Gondomar Club de Fútbol y ayudaros en todo este proceso, que sé que es un trabajo titánico, de mucho esfuerzo, mucha dedicación, y tanto personalmente como a la junta directiva que representas, pues expresar nuestro apoyo a cualquier decisión que puedas y podamos facilitarte. Simplemente, muchas gracias a todos. Cedo a palabra ao vicepresidente da Federación Galega, don Fernando Iglesias. Bueno, antes de nada disculpar a Rafael Louzán, que no podía estar aquí, que está en Coruña ahora, y Y sobre todo darle las gracias al Gondomar de acordarse de nosotros, de tener un club que estaba en cero y ahora mismo pues está innovando, está haciendo cosas nuevas y eso nosotros sabemos mucho. Hace 4 años Rafael Lozán cogió la federación que estaba en cero y ahora mismo de 50.000 fichas pues hay 100.000. Tenemos nuevas instalaciones, podisteis comprobar muchos clubs las instalaciones que hay en Vigo, que son espectaculares y siempre innovando, siempre innovando. Una de las cosas que está apostando ahora mismo la federación es por el fútbol femenino. Nos gustaría que el Gondomar, en ese sentido, pues también apostase y nosotros estamos apostando por el fútbol no solo 11 femenino, por el fútbol 7 femenino, por las niñas, porque creemos que vamos a pasar de los 100.000 fichas con el fútbol femenino y con el fútbol veterano. Y lo bueno de todo esto es que al final estamos enseñando valores, valores a los niños, valores a las niñas, y ahora mismo ver al Gondomar haciendo cosas nuevas, pues es importante para la delegación de la federación, ¿no? Y nada más, daros las gracias a todos los clubes por estar aquí y al Gondomar por la invitación. E agora ten a palabra o alcalde deste Concello de Gondomar, don Paco Ferreira. Gracias. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Bos días tamén, é un placer ter aquí a Federación Galega, ter o delegado tamén e a todos os presidentes e directivos de outros clubes de fútbol dos concellos limítrofes ao Concello de Gondomar. Este concello que, como sabedes, ten unha grande tradición do mundo do deporte, donde deu verdadeiramente deportistas de prestixio, pero se nos centramos do fútbol, podemos decir que somos un exemplo a seguir. E non hai moito se dirixía a min unha persoa dicindo que quería facer un homenaxe en Gondomar ao celtismo, porque da historia do Celta o concello que máis aportou e que máis xogadores aportou ao Celta foi o Concello de Gondomar. E o máximo goleador do Celta pertenece a Gondomar. Entonces, Gondomar e o Celta sempre estuveron ligados por os seus xogadores e por as súas xentes, Anía, etc. Gondomar é un club, como vedes, de 105 anos xa. Cando fixo 100 anos, o Concello de Gondomar, a Corporación Municipal, adicou a medalla de ouro ao clube, a medalla deste pobo, para dignificar e significar ademais a súa trayectoria ao longo dos anos e o traballo que levaban feito do mundo do deporte, do mundo do fútbol. Venme á cabeza persoas significativas que son meritorias de ser homenaxeada unha vez máis, como xa nos fixemos da Gala do Deporte, a título póstumo, como era Enrique Hermida ou os Hermiditas, pero Enrique Hermida foi a alma mater sempre deste clube, non? Un clube con moita tradición. Eu escoitaba agora, sin ánimo de polémicas, ni moito menos falar deste clube como un novo clube que vai a dar un salto ao exterior para dignificar a súa imaxen, pero teño que decir que a imaxen do clube ya está máis que dignificada. Explícome por qué. Un clube de 105 anos, un clube que aportou ao celtismo e a primeira división moitos xogadores, un clube que xa estuvo en terceira, un clube que xa ten un himno feito por Rubén de Lis, un clube que ten un libro que foi publicado por a Diputación de Pontevedra e ademais que aí o tedes, un exemplar magnífico para seguir, valorar e ademais coñecer cronolóxicamente a historia do clube. E tamén eu quería facer unha mención especial a unha persoa que da Gala do Deporte que se vai a facer en abril vai a ser homenaxeado a título póstumo, que é Juan González, o anterior presidente do clube. Porque certo é que este presidente Foi quen de verdadeiramente darlle un revulsivo importante a este equipo, non? E polo, ademais, e unha vez máis, donde verdadeiramente merecía. Eu non lle quero quitar mérito para nada ao que estades facendo, porque estades facendo unha gran labor, obviamente, pero tamén está ben moitas veces lembrar a quen viu traballando estos 100 anos, non? E ven á cabeza, me vades a perdonar, Juan González, porque nos deixou, desgraciadamente, e foi unha persona sempre comprometida co fútbol e co Gondomar. E o traballo que estades facendo é incuestionable. Por parte do Concello, nós estamos aí sempre para arrimar o ombro todo o que poidamos. Vimos de facer unhas instalacións deportivas, uns vestuarios novos, que era tamén, e hai que decilo, traballo do anterior goberno. Aquí non se trata de quen fai máis nin quen fai menos, sino sempre estar ao lado do deporte e ao lado dos clubes, non? Un campo que desde logo sí que é certo que merecía a mellor ter un céspede artificial, como moitos dicen, hai quen dice que non, que había que mantelo de erva porque é tradición. Bueno, nós aí estamos, como sabedes, presidente, sempre axudando e intentando botar unha man. E eu me alegro moito, ademais, que forades quen de coller este clube, que ben é certo que cando hubo unha pequena crise donde parecía que iba a quedar vacante e que iba a quedar da terra de nadie, non é por nada, pero tamén o Concello saliu dicindo que antes de que o club desaparecese, o propio Concello, a propia institución, a propia administración local botaría man do clube dunha maneira directa e personal. Pero bueno, apareceron xente que verdadeiramente sinte o deporte, sinte o fútbol, quere o Gondomar, e apareceu unha directiva e algunha máis incluso, si chegado o momento non aparecera esta, pero me alegro moito de que así fose. Estades facendo un bo traballo, eu creo que hai que seguir en esa línea e dicíndolle ao vicepresidente da Federación respecto ao fútbol femenino que nós somos en todo Gondomar somos unha xente que creemos ademais do deporte, pero do deporte femenino. De feito, acaba de ahora crearse un novo club de fútbol gaélico, un híbrido para verdadeiramente os do fútbol tradicional con un equipo xa de fútbol femenino donde hai dúas seleccionadas a selección nacional. E tamén dentro da historia do fútbol de Gondomar, Gondomar foi coñecido por o fútbol femenino. De feito, tuvemos dos primeiros equipos femeninos de fútbol e incluso tuvemos persoas seleccionadas da selección nacional como pudo ser, ven a cabeza, Pichi e algunha máis, non? Bueno, sin máis, creo que podemos estar orgullosos do clube que temos. Temos a obriga, ademais, de mantelo vivo, xerar revulsivos, modernizalo e potencialo, porque Gondomar o merece, o deporte o merece e o fútbol tamén. E eu creo que eso quedou máis que claro hoxe aquí, de que temos unha gran directiva, temos un bo presidente, temos un director técnico, no técnico, sí, técnico, o deportivo, que é Manu, Moisés, e temos grandes talentos como é o caso de Juanjo Mac, se non me equivoco, que desde logo eu teño que decirvos pois parabéns porque vides a darlle unha nova imaxe corporativa ao Fútbol Club Gondomar, que eu creo que eso sabedes que o tema da imaxe sempre é discutible, é cuestión de gustos, pero eu persoalmente teño que decirvos que me gusta e que me parece ademais moi acertada esta nova imaxe que damos e, bueno, pues, si nos equivocamos non pasa nada, que facemos outra, non? Tampouco é unha cousa de... Si estuvemos 105 anos máis ou menos con esta, eu só espero que dure esta outros 100 anos e vos tamén, igual que todos vos. Moitas grazas por estar en Gondomar hoxe aquí e por estar en esta presentación magnífica. Enhoraboa á directiva, ao seu presidente Moisés, que sempre está calado, pero do fondo non é unha persona de gran oratoria, iso non o digo de ninguna maneira, pero é un gran traballador, un gran comprometido con este club, e para falar, Moisés, xa temos a mano, ¿no? Contratei. Vale, moitas gracias, de verdad. Bueno, pues muchísimas gracias, alcalde, polas súas palabras, amigos e amigas. Cambio de imaxe corporativa do Gondomar Club de Fútbol, un equipo que conta, como ben dicía o alcalde, con 105 anos de historia. Esperemos que haxa outros 105 máis e que podamos estar aquí. A todos moitísimas gracias. A todos moitísimas grazas por acompañarnos neste acto, por suposto, que haxa moita ilusión, moito traballo, moito esforzo por este Gondomar Club de Fútbol. Moita sorte, presidente. E agora tenemos un pequeno aperitivo que nos brinda o Gondomar. Moitísimas gracias e bo día a todos.